Bueno, bos días a todos. Agradecervos aquí a asistencia, dar a benvida a Manolo Míguez como representante de AFIT, a Mónica Novas, a xente de Igualdade do Centro da Información á Muller, a Cristina Angulo, coach, emprendedora. A próxima semana, en concreto o día 8 de marzo, mércores 8 de marzo, conmemórase o Día da Muller. Antes era Muller Traballadora, actualmente é o Día da Muller. Entendemos que é unha data que podía pasar inadvertida se realmente a igualdade entre homes e mulleres fose igual, digamos, ou existise desa forma, non? Pero aínda non é así. Polo tanto, eu creo que cada día ou cada vez máis lle temos que dar importancia a este Día da Muller. Podemos facer, sabemos que este ano que incluso hubo un aumento de número de víctimas da violencia machista, un número que incrementou o do ano pasado. Eu creo que as administracións, todas as administracións, por suposto o Concello de Ribadumia, temos que tratar de loitar para que esta lacra social que está existindo poder terminar, non? Tamén podemos ver hoxe mesmo nos medios de comunicación hai un medio escrito que dicía que o paro femenino convirte a comarca do Salnés como o maior número de paro de Galicia. E despois, esta mañán tamén nos medios de comunicación, na televisión, un eurodiputado fai unha referencia ás mulleres de unha forma despectiva. Eu non sei exactamente como era o titular, pero era un argumento moi despectivo. Eu creo que con esas cousas que un político de ese nivel, eurodiputado, que poida argumentar ou que poida de alguma maneira criticar o mundo, que as mulleres traballadoras, é lamentable. Eu creo que con esas cousas que a sociedade en xeral que as ten que rechazar e que temos que loitar para que a igualdade entre homes e mulleres cada día sexa máis real. Con motivo deste Día da Muller Traballadora, o Concello de Ribadumia pon en marcha unha serie de actividades, de xornadas e talleres. A parte, o día 12 de marzo vai haber un acto homenaxe a todas as mulleres de Ribadumia. Eu creo que pouco máis podo dicir con respecto a esta presentación. Agradecer a todas as persoas que están aquí, que nos van a axudar a estas charlas, a estas xornadas, a estes talleres, unha vez máis, e ten a palabra Enrique Ouviña para seguir coas intervencións. Buenos días. Como estaba explicando o alcalde, a semana que ven imos ter unha serie de actos cos que nos pretendemos que, máis alá de que o Día da Muller Traballadora, e isto explicábamos onte no pleno, pode ser unha data marcada nun calendario, nós o que pretendemos é facer un esforzo e aproveitar estas datas, dedicarlle uns días e conseguir unha serie de objetivos, entre eles que as mulleres tamén tomen conciencia un pouco da situación na que estamos vivindo e se animen a pelexar por un cambio que eu creo que nos días de hoxe non se entende que a sociedade funcione como funciona. Hai unha serie de actos e aquí temos unha serie de personas que van a participar nestas actividades que non lo van a explicar moito mellor do que podía explicarlo eu ou incluso o alcalde. Entón, o 6 de marzo, que é luns, haberá unha xornada sobre conciliación familiar e laboral orientada a dous aspectos. Por un lado, aspectos legais e por outro lado, un taller de pautas de conciliación no fogar. Pero creo que é mellor que nos explique un pouco como vai ser o taller don Manolo Míguez, que é representante de AFIT, e que se ofreceron, ademais, a colaborar de maneira desinteresada para aportarnos todo o que vamos a ter ese día. Sí, moitas gracias. En principio, agradecer ao Axuntamento de Ribadumia que nos dé a oportunidade de colaborar con eles neste tema que nos consideramos desde a FI moi importante. De feito, na FI a práctica totalidade da xente que traballamos ali son mulleres.
Por iso non quer dicir nada, é dicir, que a min todo isto da violencia de xénero, as declaracións do diputado polaco onte no Parlamento Europeo, son cousas que non me caben na cabeza. Entón, hasta me costa rechazalas, diz, coño, pero alguén é posible que faga isto. Entón, rechazo, porque rechazo que a un ignorante, non sei, a alguén que non é persona. Entón, non sei, hasta me parece peligroso entrar no xogo deles. Nós consideramos moi importante o papel da muller no traballo, na familia, na sociedade en xeral. Falaba o alcalde de que na prensa hoxe sale que a comarca dos Salnés as maiores cifras de paro. É curioso o dato de Vila García, donde digo de Vila García porque o vi, para os outros supoñome que serán bastante similares, de que o paro nas mulleres medrou moitísimo máis que nos homes. Bueno, eu creo que estamos nunha crise económica na comarca, digo moitas veces, crise económica que para min ven motivada por dúas cousas. Temos unha crise social importante na comarca, e a segunda parte é que temos unha crise demográfica importante. Esa crise demográfica, bueno, pues, unha crise demográfica. E que podo dicir deso? É que a muller, no tema da demografía, os homens tamén, pero teñen un papel importante. Entón, é fundamental a conciliación da vida laboral e familiar, a racionalización de horarios, etc. Podíamos falar de un montón de cousas. Que vamos a facer nós neste taller un pouco, pois a petición do Axuntamento, a nos encantados en colaborar con eles. Vamos a ver todos os aspectos laborales do tema da maternidade, desde as prestacións, as baixas, os permisos, posiblemente se toque tamén un pouco o tema das axudas e subvencións que hai neste momento. Será un tema tan amplio que non dá para unha hora nin para dúas, podíanse falar horas deste tema. Non obstante, nos a disposición do Axuntamento de Ribadumia para todo o que estime necesario en este aspecto, nada máis. Depois se hai preguntas, contesto, que eu enrollo-me a medida. Gracias Manolo. Bueno, ten agora a palabra Mónica Novas, axente de igualdade do Centro de Información á Muller. Hola, buenos días. Bueno, yo desde el CIM, Mancomunidad de Salnés, para Cambados, Meis y Ribadumia, hemos preparado un programa que vamos moviendo entre estos concellos, pero hemos dejado para el Día de la Mujer Trabajadora, para el miércoles día 8, una iniciativa que se llama Fast Dates, las citas rápidas entre mujeres emprendedoras. ¿Por qué estas reuniones? Estas reuniones nacen de la necesidad pues de todas las jornadas que hemos hecho de desayunos de mujeres emprendedoras, todos los simposios de experiencias de mujeres emprendedoras de la comarca y también de Galicia, con el Móstrate, que ya vamos en el 5º simposio, pues hemos hecho una base de datos de todas esas mujeres que o quieren emprender o ya han emprendido o están en situación de desempleo, pero tienen un perfil de haber trabajado en X trabajos y tienen esa iniciativa de querer emprender y que nosotros queremos motivar para que realmente pues se lancen de nuevo pues a ese camino, ¿no?, del emprendimiento. Entonces, dándole un poco vueltas de cómo esas mujeres a veces no coinciden en el espacio-tiempo, en los simposios, en los desayunos, pues, y viendo un poco el éxito de las first dates estas de televisión, de las citas rápidas, pensamos que realmente el amor empresarial también puede surgir y que yo, viendo los perfiles profesionales de todas esas mujeres que han pasado, porque estamos hablando de cerca de 200 mujeres que han pasado por entre ponentes, desayunos, sin contar a las asistentes que realmente también han dejado sus datos porque tienen esa inquietud de emprender, pues les hemos mandado una invitación para que tengan una reunión con sus 4 medias naranjas emprendedoras, que puede ser que no sean el mismo perfil, pero que sí que puede ser que puedan cuadrar, o sea, esas dos piezas que puedan coincidir, y haremos cada emprendedora que esté en estas fast dates, tendrá 4 citas de 15 minutos en las que presentará su proyecto, a qué se dedica, qué inquietudes tiene, qué le apetece hacer, aunque pues está desempleada, a qué se ha dedicado, y yo lo que haré es intentar casar
lo mejor posible esos perfiles para que realmente tus 4 citas pues sean fructíferas y se conozcan, y de ahí puedan surgir nuevas iniciativas dentro de la comarca. Ya tenemos la mitad de las plazas más que llenas. En cuanto tenga pues eso, son 28 mujeres que tendrán cada una pues sus 4 citas, o sea que lo haremos en el auditorio de Ribadumia el día 8 a las 8, y bueno, encantada de que cada día se vayan apuntando más y que pueda surgir pues de estas reuniones pues el amor empresarial otra vez. Y nada, invito a todos a que se unan. Bueno, con isto chegamos ao Venres, e o Venres teremos unha xornada sobre empoderamento femenino que nos explica aquí Cristina. Muy bien. Muchas gracias. Pues buenos días a todas. Y me gusta, bueno, en la jornada de empoderamiento femenino lo que vamos a hacer es trabajar esa parte interna, ¿no?, de las mujeres que está ahí dormida y que es hora de que se despierte, porque todas las mujeres tenemos un gran potencial, pero debido a la educación patriarcal que hemos tenido, eso se ha ido durmiendo. Entonces ahora es el momento de despertar ese ser mujer, ¿no?, aprender a decidir por nosotras mismas, empoderarnos, es decir, tener la capacidad de decidir y empezar a comenzar la vida que queremos vivir, tanto a nivel personal como a nivel profesional. Entonces, ese día en el taller espero que las mujeres salgan motivadas para ser quienes quieran ser y disfrutar de la vida que tienen y valorar sobre todo quiénes son, porque muchas veces las mujeres tenemos potenciales, pero como la sociedad nos enseña a ver nuestros errores y no lo que sabemos hacer, nos olvidamos de todo lo bueno que tenemos para ofrecer al resto, ¿no? Y sobre todo a nosotras mismas, porque también cuando las mujeres aprendimos a cuidar, y también es momento de empezar a cuidarnos, porque si nos cuidamos a nosotras mismas podemos ayudar mucho más al resto. Entonces espero que en este día las mujeres aprendan a tomar decisiones, descubran esos mitos de la mujer débil, entonces que empiecen a ver el potencial que tienen, y sobre todo que salgan empoderadas y con ganas de ir a todas esas maravillosas actividades que hay, y que consigan disfrutar de ser ellas mismas y de vivir la vida que quieran vivir. Creo que ya. Con ese ánimo. Ben, o último acto será o domingo, que será un acto de recoñecemento de homenaxe ás mulleres de Ribadumia. Ademais, onte no Pleno Municipal aprobamos unhas pequenas bases para regular como funcionaba este acto, e aparte que aprobámoslo por unanimidade, que o que pretende, pois, como estaba dicindo, homenaxear a todas as mulleres do Concello nese día, e ese homenaxe vai a materializar nun agasallo, nun detalle que vamos a ter con unha única muller do Concello de Ribadumia que recollerá en nombre de todas as demais. Nas bases que aprobamos onte estableceuse un orden para ter un criterio que fora o máis objetivo posible nesta cuestión, que é o orden de edad. Entonces, mañán este domingo vai recoller vai recibir a homenaxe a muller máis maior de Ribadumia, que é Clara Cores Rivas, que é de Outeiro, e é centenaria, ten 100 anos, fará 101 anos o día 10 do 10 ela naceu o día 10 do 10 de 1916, ou sea que fará 101 anos para outubro, non? Para outubro. Pois é un acto que non pretende ser alá moi grande, pero si intenso, e onde temos ademais algunha outra sorpresiña agardada para as mulleres todas que se seguen por alí, e que depois completaremos con a obra de teatro María Castaña, que vai sobre a vida desta muller, que foi unha muller que, por certo, existeu, ainda que moita xente pensa que é unha lenda urbana, existeu, que tuvo unha vida moi interesante. E con eso completaremos pois xa unha semana que, como vedes, pois para un concello como Ribadumia ten unha serie de actividades bastante completa, e eu creo que vai ser moi interesante, e agardemos que as mulleres se animen a participar porque é moi positivo. Con isto, alcalde, se queres cerrar. Deixa-me facer unha reflexión ao fío do que escoitei.
a mí chamame moito a atención, decir, dame asco, dixo antes, o tema da violencia de xénero, bueno, o do diputado polaco, é que increíble, bueno. Pero, esta sociedade está evolucionando, ou dándonos a impresión de que está evolucionando moi rapidamente no tema tecnolóxico, o WhatsApp, todo isto, o sea, parece que avanzamos rapidísimo. Sin embargo, mentalmente, que pouco avanzamos. É dicir, falamos que o Día da Muller declarou na ONU no ano 75, creo recordar. Pero, digamos que o seu origen foi a primeira manifestación de mulleres traballadoras do textil, creo que foi en Nova York, no ano 1857. É dicir, que no 57 xa había mulleres que se movilizaban en pro desto, non? Pasaron 200 anos, e seguimos igual. Ou parece que seguimos igual. Solo como reflexión. Os avances sociales existen, os avances tecnolóxicos, pero dá a impresión que os avances mentales non existen. Gracias, Manolo. Efectivamente, eso é certo, non? Desde o 1858 que hai moitos avances tecnolóxicos, etcétera, pois parece ser que non avanzamos o suficiente para esta igualdade que tratamos de buscar, e que é necesaria e que é fundamental, non? Bueno, eu creo que nada, chegamos ao remate desta presentación do Día da Muller e creemos que o Concello de Ribadumia ten unha serie de actividades, unha serie de talleres que son de interese para todos os veciños e veciñas. Entendemos e queremos que se sumen a estas iniciativas porque pues nos van a axudar un pouco máis a todos no que pode ser a conciliación laboral e familiar. Terminamos agradecendo unha vez máis a Mónica por estar aquí, a Manolo de AFIT tamén e a Cristina, porque gracias a vos vais a facer realidade estas ideas, estes proxectos ou estes talleres. Moitas gracias e esperemos que teñan unha repercusión importante para este Concello.